Mais alá das peticións concretas, ambos mandatarios mostraron a súa intención de establecer unha relación de cordialidade e cooperación. E aí, eu poñerme a disposición de todos os alcaldes, porque eu creo que sempre, pero precisamente a mellor neste momento, que é un momento delicado, onde estamos atravesando unha crisis importante, pois eu creo que as administracións teñen que estar máis unidas que nunca, independentemente dos plantexamentos e do color político de cada concello, como ben decía. Dono apelou igualmente ao pasado municipalista de Cores Tourís, ata hai meses alcalde de Cambados. Espero que a partir de agora teñamos unha relación que resulte fructífera para resolver os problemas que o Concello da Estrada e a Xunta de Galicia ten. Isto eu creo que redundará en beneficio de todos os veciños. Cores Tourís tamén anunciou que na próxima semana o alcalde estradense poderá entrevistarse co conselleiro de Economía e Industria, Javier Guerra. Será para falar principalmente do nomeamento do novo xerente da Fundación do Moble, xa que en breve celebrarase o padroado do que Guerra será o presidente.